O proxecto de consolidación que se iniciará neste mesmo ano contempla a reutilización das pezas de cantería almacenadas na parcela anexa ao castelo. O feito de non utilizar ningún material alleo para a consolidación dos elementos máis afectados fará que os traballos sexan moi laboriosos, polo que se acometerán en dúas fases. Esas pezas foron retiradas durante as intervencións realizadas na primeira década do 2000 con ese obxectivo de, no futuro, poder volver a resitualas no propio castelo. O proxecto contempla esa reutilización deses materiais orixinais, non se contempla a utilización de materiais alleos ao castelo, co cal vai ser un traballo moi laborioso porque habrá que seleccionar, revisar as pezas e ver como se reubican nesas estructuras. Se pretende, sobre todo, consolidar aquelas partes que teñen algún tipo de afección e dar unha dúas fiadas, como moito, naqueles elementos que hoxe son escasamente perceptibles ou que necesitan pois un pequeno alzado para que sexa máis comprensible. Esta intervención permitirá que nun futuro se poidan realizar visitas tanto dende a pasarela como dende o propio castelo para apreciar os elementos que compoñen a fortaleza.